Hoxe traio unha recreación dunha figura mitolóxica galega que son as lavandeiras. Tamén se lles chama lavandeiras nocturnas, pero bueno, teñen chorrocientos nomes, así que lavandeiras. Antes de nada quería dicir que eu non son ningunha experta en maquillaxe, de feito só uso a maquillaxe para disfrazarme, así que bueno, pois que isto é máis un achegamento a esta figura mitolóxica ca un tutorial de maquillaxe. Neste vídeo voume axudar para falar das lavandeiras do escrito por Xoán Xosé Teijeiro Rei no seu libro Seres galegos das augas, que explica mellor que a min que son estes seres, así que espero que vos guste. As lavandeiras, tamén chamadas lavandeiras da noite, lavandeiras á lúa, meigas e bruxas lavandeiras ou mouras lavandeiras, son os espíritos das mulleres que morreron no parto, das que abortaron ou nais de nenos mortos sen bautizar ou enfeitizados por meigas. Estas lavandeiras son almas en pena que aparecen nas noites de lúa chea e están condenadas a lavar os sanguiñentos panos do meniño morto pola súa eternidade. Cando son vellas ou se presentan como tales, teñen cabeleiras longas e guedellas brancas como espuma, faciana engurrada en xoita, con ollos avermellados que probablemente sexan do moito chorar a súa pena eterna. Visten algunhas veces de negro como a morte e outras veces de cor amarela. Estas lavandeiras que aparecen ás beiras dos ríos normalmente en grupos de 3 piden axuda aos vivos para escorrer as súas sábanas, mais estas deben escorrerse no sentido oposto á lavandeira, pois do contrario podería traer a mala sorte ou incluso a morte. Outra cuestión a ter en conta é o seu canto engaiolante que semella un feitizo como das sereas para tentar enmeigar ou chamar a atención dos vivos. As súas voces son comparadas coa caída das augas dos cadoiros e a súa ollada dura, fuxidía e esguellada, coas raiolas que se perden nas umbrías das árbores de ribeira e dos petoutos inzados de brións nos regos. Non debe tentarse nunca de velas, pois castigan o curioso embruxándoo, e tamén se di delas que atacan os meniños nos colos das súas nais, como a moitos tipos de meigas. De embargantes, cando os lumes dos incendios que derraman as fragas se achegan, apresúranse a apagalos de moi boa gana. E bueno, así para resumir un pouco o que fixen, primeiro pintei a cara de branco e despois co negro escurecín as arrugas e o que fixen foi guiarme polas marcas de expresión da miña cara. E bueno, despois de poner as lentillas tiven que repetir bastante o proceso porque empecé a chorar e quitei a metade. En este caso eu só me maquillei para este vídeo, así que pois pintei un pouco as mans, pero non pintei nin as orellas, nin o cuello, nin as pernas, pero bueno, que se fose para sair, pois sí que o faría. E para disfrazarme usei unha saia branca, unha camisa branca tamén, e despois un pano que puxen como se fose un corpiño, un pano na cabeza agochando, bueno, o pelo non, agochando a cabeza, e despois pintei un pouco o pelo de branco, a parte que se vía, as pestañas e as cellas, e despois collen unhas sábanas vellas simulando os panos que as vellas teñen que lavar cada día.